Bueno, moi bo día a todas as persoas que nos están seguindo por streaming e un saúdo agarimoso para todos e todas as xornalistas que están cubrindo esta rolda de prensa. Acompáñame na mesma Pilar Rodríguez, que é a presidenta da Federación de Librarías de Galicia, Xurxo Couto, que é o deputado de Cultura da Deputación da Coruña, e enseguida se vai a incorporar Anxo Lourenzo, que é o director xeral de Políticas Culturais da Xunta de Galicia. En primeiro lugar, quería convidar a cidadanía, a nosa veciñanza de Santiago de Compostela, a acudir este sábado, durante toda a semana seguinte, á 39ª Feira do Libro de Santiago de Compostela, que estará na nosa Alameda, no tradicional emplazamento desta feira no Paseo Central da Alameda de Santiago, entre o sábado 12 de xuño ata o domingo 21 deste mesmo mes. Será a primeira feira do libro que se celebre en España neste contexto tan especial, nesta era COVID-19, pois nun novo paso cara á normalización que todos estamos desexando que chegue. Se vai a crear un espazo seguro na que todos e todos podamos disfrutar de todo o que a feira nos vai a ofrecer, que despois Pilar nos contará moi polo miúdo. Como decía, as circunstancias nas que se celebra este evento son distintas ás de toda a historia da feira, e tamén é distinto o contexto, claramente. Seguro que durante estes meses de confinamento hai moitísimas persoas que descubriron a importancia da lectura, a importancia que pode chegar a ter un libro nas nosas vidas. A lectura aumenta a nosa comprensión, a nosa capacidade comunicativa e de aprendizaxe, potencia a memoria e manténnos moi informados. Pero tamén, iso é moi importante, desperta as nosas emocións e tamén a nosa imaginación. Un libro é un mundo que esconde moitísimas realidades detrás. O primeiro eslabón, os escritores e as escritoras que comparten con nós o seu coñecemento e a súa imaginación. Poderemos coñecer ao longo desta semana a moitos deles na Feira do Libro, e despois está toda a cadena de actividades e de profesionais que están detrás dun libro, dende os maquetadores aos editores e, por suposto, aos libreiros. Unha profesión que resulta absolutamente imprescindible e que é tan necesaria nestes tempos, porque vender libros é vender cultura, literatura, artes, ideas, coñecemento. A miña felicitación, unha vez máis, á Federación de Librarías de Galicia por seguir aí, pois case o ano próximo cumpriremos os 40 anos despois daquela primeira cita, mellorando, eu creo que edición tras edición. Este ano adaptado totalmente aos protocolos que exixen as autoridades sanitarias para poder xerar un espacio seguro, onde, como decía ao principio, todas e todos podamos disfrutar da gran oferta que se vai a plantear nela. Agora pasolle a palabra a Xurxo Couto, que, como dixen tamén antes, é o responsable de Cultura da Deputación da Coruña. Xurxo. Escoitádesme ben? Sí, perfectamente. Ben, pois eu, para comezar, quería darlle os parabéns ás feiras do libro, porque, quitar esta feira adiante coas medidas que pois sempre un traballo inxente e, ademais, creo que é a primeira feira do libro que se celebra, por tanto, a primeira despois desta nova normalidade, vamos a decirlo, e, pois é de agradecer porque os libros teñen. Por iso, quero dar a benvida aos libreiros, ás libreiras, escritores, escritoras, ao público en xeral que, sin dúbida, van a estar aí
presentes en Compostela e van a disfrutar dunha nova realidade nas formas, pero eu creo que no fondo os libros van servir para o que serviron sempre, que é para viaxar, que dúbida cabe, fago miñas palabras de Mercedes hai un minuto, os libros fan viaxar, neste confinamento pois foron un eixo fundamental para, bueno, pois para liberarnos un pouco. Na Diputación nos decimos que temos unha campaña de libros para sermos libres e iso é fundamentalmente o que nestes últimos meses pois é necesario, non? Decía que os libros fannos viaxar, fannos, bueno, pois imaxinar, fannos, bueno, sin os libros non podemos afrontar quizáis a nosa vida, non? E por iso é importantísimo que se celebren e que se volvan a celebrar, se volva a reunir toda esta xente que dixen antes arredor das feiras, coas medidas que sexan necesarias. Evidentemente, a este COVID-19 aínda non se lle venceu, pero estou convencido de que se todos poñemos da nosa parte, todos temos as medidas de seguridade que debemos utilizar, pois seguramente o venceremos. E que dúbida cabe que tamén vai ser fundamental tamén as feiras do libro neste aspecto. Comezar, dicir que desde a Diputación estamos contentos de que se celebren estas feiras, contentos de que a cultura volva un pouco á rúa, contentos tamén porque este ano quitamos unha nova liña de subvencións, porque desde a Diputación estamos sempre a traballar para facilitar ao mundo da cultura, do sector profesional e non profesional da cultura, pois aspectos novedosos para que saia adiante con novas, neste caso, liña de subvención, como era a FO 215, onde van ter as representacións sectoriais e colectivas, e aquí entra dentro as feiras do libro, pois unha liña de subvencións para que podan facer as súas actividades, non? E eu creo que é importantísima esta liña de subvencións e tamén comentar que seguiremos a traballar e a ter novas ideas para que a cultura se volva a desenvolver como debería desenvolverse antes do COVID-19, non? Si, evidentemente, antes tiñamos seguramente outras formas de actuar, agora, xa digo, con estas novas medidas de seguridade, etcétera, pero eu creo que no fondo os libros van a servir para o que serviron sempre, e é en realidade para facernos felices, para educarnos, para seguir avanzando en cultura, para facernos libres, como ben decimos. Eu quero rematar esta intervención, bueno, pois, de novo, dando os parabéns á Feira do Libro e, bueno, vémonos, creo que o sábado en Compostela. Perfecto. Pois, Pilar, seguimos esperando ao secretario, ao director xeral, que seguro que se incorporará no momento en que sexa posible. Pois, moi bons días a todos, moitas gracias por os parabéns vosos. Decir que vamos a inaugurar o sábado aquí en Compostela a primeira feira do libro do ciclo das que a Federación de Libreiros ven facendo ano tras ano. Este ano en Compostela é a feira número 39. A Federación vai a facer 9 feiras do libro, en un principio son as que temos programadas nun convenio que asinamos ano tras ano coa Xunta de Galicia e despois, paralelamente, con cada un dos concellos onde se vai a celebrar, vanse facendo os seguintes convenios. O lema das feiras deste ano vai a ser non contaxian, pero enganchan.
que é o reflexo da filosofía das feiras do libro deste ano. Queremos crear un entorno seguro para o desenvolvemento da actividade comercial e a maiores para o da actividade cultural. Os libros axudáronnos a afrontar un período tan complicado como o derivado desta alerta sanitaria e para que sigan facendo sin contaxiar necesitamos a colaboración de todos os cidadáns co cumprimento das medidas recollidas no plan de continxencia anti-Covid-19 que se creou específico para as feiras do libro. Este protocolo de actuación está creado sobre todo para transmitir seguridade tanto aos participantes como aos visitantes, sin perder o máis valioso que é a interrelación entre visitantes, librerías, escritores, ilustradores, traductores e outros profesionais do mundo do libro. Todos necesitamos volver a realizar as nosas actividades cotiás, pero todo isto dentro desta nova normalidade, polo que temos un protocolo adaptado en colaboración co Concello ao espacio concreto no que se vai a celebrar a feira. Aplicaremos medidas de limpieza e desinfección pertinentes en todas as estructuras físicas que hai na feira, e aínda que a carga viral actual en Galicia é pequena e a permanencia do COVID-19 mínima, para facilitar a desinfección das casetas e como reforzo á limpieza e desinfección realizada por cada un dos participantes, por a noite o peche da feira, unha vez baleiradas as casetas de personas, procederase ao peche das mesmas para aplicar durante un tempo estipulado en 20 minutos unha luz ultravioleta que permita unha desinfección das superficies lisas que son onde están os libros e as paredes da caseta. Sobre os libros, a todos vos consta que é tremendamente difícil aplicar outro tipo de desinfección por o tipo de material que son. O acceso á caseta non se volverá a facer por parte dos libreiros hasta pasadas entre 13 ou 14 horas despois da aplicación desta luz. Antes de que entre o libreiro volverase a proceder o ventilado da caseta. Respecto ao público visitante, solicitaremos a todos os visitantes que utilicen máscara e que esperen a súa quenda agardando a distancia de seguridade sinalada con balizas verticais que haberá en todo o recinto feiral. Antes de acercarse a cada caseta, deberán desinfectar as maus con un xel que estará a súa disposición en cada unha das casetas. O pago preferentemente farase de forma electrónica e realizarase mediante un soporte que diseñamos para colocar o TPV como un brazo largo que o libreiro donde o cliente ou ben deposita a súa tarxeta cando lle poñan o TPV ou no caso de querer pagar con diñeiro metálico, pois poderá facelo mesmo. A salida de cada unha das casetas estará sinalada e a xente terá libertad para incorporarse á cola de acceso a cualquera das outras casetas. No espacio de firmas vanse aplicar exactamente as mesmas medidas de higienización e colocaremos un biombo de metacrilato cun espacio para que poda entrar o libro e que o escritor que estará dentro dese espacio poda asinar. Decir que o número de participantes nesta primeira feira vai a ser tremendamente reducido, estarán 6 casetas, das cuales 5 serán libreiros e unha será unha editorial. As actividades vanse a limitar a unha dinamización acústica que vai haber en todas as feiras. Esta dinamización creámola pensando no tempo que se permanece a xente no espacio feiral e para facerlles un pouco máis ameno a espera para asinar exemplares e para, en algún momento, para esperar a cola ou para sencillamente entreterse mentras están ollando os libros. Durante os 9 días que vai a durar a feira, habrá 35 profesionais da literatura que estarán presentes e recordar que a pregoeira da feira vai a ser María Solar. Decir que esta feira
é, por suposto, posible gracias á colaboración das tres administracións que son o Concello, a Diputación e a Xunta, así como xente do sector privado que colabora normalmente con nós. Agradecer a todos vos o empeño e o apoio que nos estades dando e pedirlle a todos os cidadáns que pasen a visitarnos, que a feira vai a ser un novo formato, pero desde logo vai a haber o mismo número de libros que houbo sempre, por suposto, uns libreiros moi profesionais detrás de cada unha das casetas. E por a miña parte, nada máis. Sí, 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 sí. A cadena SER. ¿Podría concretar os participantes? Que libreiros son? Pois ahora mismo, como decir de memoria, non sei se... Todos. Pedreira de Santiago, Numax, un ler de Pobra do Caramiñal, e algunha máis, pero, o sea, son hasta 5, e despois a editora é Alvarellos. De Santiago son Numax e Pedreiras, as únicas librerías que van a estar. Perdón, creo que Cortizas vai a estar tamén de Ferrol. E unha de cómics que é Agata Tola tamén, e a editora Alvarellos. Hai máis preguntas? Sí. Poden dicir onde está accesible o programa para ver os escritores? Na página web da Federación vai haber unhas pantallas no recinto e cada unha das casetas vai a ter un programa porque físicamente non se pode editar. O sea, podes editar, pero non se pode distribuir. Entón, vai haber... Vamos a tratar de... A dinamización acústica é unha das cousas que vai a levar que continuamente no recinto da feira vanse a estar recordando os autores que van a estar na caseta posta para facer as sinaturas. É a primeira feira de España. En España supón grande responsabilidade. Sí, pero alguén tiño que facelo a ver, Compostela ten a sorte e a Federación tamén de ser os primeiros, xugámonos moitos, pero creo que podemos, desde Galicia, que estamos sanitariamente moito millor, creo que somos, é casi unha obligación que temos a de poder facer isto. Aquí as feiras teñen unhas estructuras distintas do resto de España. En España suelen ser única e exclusivamente en grandes ciudades, e esta estructura de feiras pequenas é moi distinta, co cual os nosos protocolos estánse xa transmitindo ao resto dos nosos colegas do Estado español, están utilizándoos porque, bueno, son vos, están tremendamente traballados por un montón de xente, digamos, que están feitos no momento cando todavía non sabíamos que isto iba a ir baixando, o sea que son protocolos de máximos que dan unha seguridade moi grande porque hoxe xa estamos en unha fase anterior. Claro, isto vai a servir como exercicio, como calentamento, non? De actividade, dunha actividade moi concreta, que ten o seu protocolo tamén moi concreto, como casi todo o que ten que ver ca produción cultural, porque nos estamos traballando nun protocolo xenérico tanto para os equipamentos como para os espazos públicos, pero que despois en cada produción cultural se vai a ter que redactar a esa producción, non? Entón, pois, nada... E que decir tamén que non todas as feiras van a ser en un lugar como a Alameda de Santiago, entón hai que, isto é o protocolo genérico, pero é que despois, en colaboración con cada un dos concellos, estamos tratando de afinar ao máximo todas esas cousas. E, por suposto, esperamos que cando chegue
que está xurxo aí a Feira da Coruña, isto este moito millor, estamos pegados ao mar, e outra, vamos, temos moitas esperanzas en que hai moitísimo máis fluidez de xente, pois que todo sea un pouco millor. Dados cantos escritores van participar? De 35. Pois nada máis. Abrimos cunha gran escritora que é María Solar. María Solar, que sí. vai a ser a Sí, estamos... A ver, aquí necesitamos moita colaboración, o sea, moita sensibilidade, sobre todo de un montón de xente, porque, a ver, hai libreiros que por medo non van a participar. Hai xente que, o sea, medo sanitario, quero decir, pues, a contagiar ou a que os contagien. Libreiros novos non hai demasiados, entón, a partir de determinadas edades somos población de riesgo. Entón, o medo é libre, e aquí sí que se ve que a salud prima por riba do negocio. En todo caso, o que decíamos, non? Que isto o que permite xerar seguridade, non? Sí. Que nos queremos, estamos traballando Sí, para sí. recuperar a confianza da cidadanía, porque efectivamente esta é unha crise de saúde sanitaria e con unhas connotacións que teñen moito que ver ca mobilidade. Entón, necesitamos construir espacios seguros e neste caso a carpa que se está montando na Alameda garantiza esa seguridade. É moi importante que se transmita que por enriba de todo está precisamente articular un sistema que a garantice. Un comentario que non fixen. Recomendamos, e van a facer os libreiros, como as feiras, sobre todo, traense novedades editoriales, recomendamos que o libro que se lle dé ao cliente, na medida do posible, sea un que este nunha caixa debaixo, e o que está por riba, porque o que nos gusta é que se toquen os libros, que se merquen, por suposto, pero que se toquen antes, para evitar e darlle máis seguridade á xente que o leve. Entonces, na medida do posible, vai haber sempre un exemplar fixo en riba do mostrador, que ese será o que se desinfecte por a noite, e dáselle, para darlle un pouco de seguridade a maiores, o libro que tes por debaixo. Por suposto, si está feito para eso, e creo que o dixen, digamos, cando entras en cada unha das casetas tes un gel hidroalcohólico donde, o sea, para que fagas uso del, te laves, o sea, higienices as maus, e a partir de aí eres libre de tocar co cuidado pertinente, pensando que ven xente detrás, de tocar todo o que queiras e miralo. Exactamente igual que estamos facendo nas librerías. Os nenos que están volvendo a vir ás librerías, sencillamente lles pedimos que se laven as maus. Temos incluso en algúns, temos un gel, unha botella con dibuxiños para decirlle que é un gel específico para eles, de xeito que os nenos se encontren cómodos e podan tocar todos os libros e que non teñamos risco de contagio nadie que chegue despois. O libro, a ver, ten o problema de que non se pode desinfectar con nada, porque é un material que se estropea. Entón, o sistema máis fácil é que o toque este higienizado. É moi sencillo. Pois moitísimas gracias a todas e a todos, e repetimos que sería moi importante que a través dos xornais e das radios e todos os medios de comunicación se convide a nosa cidadanía a participar durante a semana nesta Feira do Libro, porque será bo para esa normalización da vida na nosa cidade. Moitas grazas. E que teña claro todo o mundo que a Feira do Libro é segura. Eso. Por riba de todo. Ben, boa tarde. Boa tarde, Xurxo. Vémonos o sábado.
Vémonos o sábado. Un saúdo. Chao. Chao. Deixo isto aquí.